As mulleres no movemento guerrilleiro foron fundamentais, porque trasladaban recados, daban avisos por onde andaba a Garda Civil, proporcionabanlles roupa, medicinas, comidas, en fin, facían un labor de logística moi importante e grazas, como nos dicían os guerrilleiros aos que entrevistei, grazas a todas estas enlaces, a pervivencia da guerrilla, bueno, pois foi até o 50 e tantos. A represión contra as mulleres foi brutal, porque estas mulleres, digamos que racharon cos corsés que estaban establecidos despois da sublevación militar, onde as mulleres tiñan que ser mulleres abnegadas, mulleres sumisas, mulleres para a igrexa, para a casa e para o lar, para os fillos, para o seu home. Eran tratadas como mulleres as que non consideraban como o prototipo, o modelo ideal feminino naquela época. Como me dicía Chelo, nós tiñamos moi claro a nosa loita. Loitábamos contra Franco, loitábamos para recuperar a democracia. As dimensións da represión contra elas foron terríveis. Eu impliqueime emocionalmente moitísimo con esta investigación e quedei moi tocada con algunhas familias coas que sigo conservando a amizade. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.